Tócame a min dar a rola de prensa porque, como sabedes, o alcalde máis o concelleiro Sanduro, o secretario de Xunta de Goberno, pois están en Madrid falando, revisando cuestións vinculadas a dar. Comezo entón cos puntos do día da Xunta de Goberno. O primeiro punto foi unha concesión dunha licencia de obras de mantemento e mellora das instalacións sitadas na Rúa de Amio, no recinto ferial. O segundo punto é a proposta do concelleiro delegado de Medio Ambiente e Convivencia de Sanduro relativa á aprobación definitiva da liquidación dos efectos do contrato de xestión de servicios de ordenación de aparcamento de vía pública e retirada de depósito de vehículos. Como sabedes, fai unhas semanas aprobamos a liquidación á empresa Setes deste contrato en Xunta de Goberno. Había un prazo inicial de 15 días para que a empresa presentara alegacións, que despois foi ampliado tamén por acordo de Xunta de Goberno a petición da empresa, concedéndole un prazo máis amplio, e na Xunta de Goberno de hoxe aprobamos a liquidación definitiva. Esta liquidación definitiva baséase nos seguintes argumentos. Primeiro, que enténdese que Setes ten compensado os servizos prestados mediante os ingresos que recibiu dos usuarios ao pago das tasas de retirada de vehículos da ordenanza da hora. O segundo apartado é que o Concello devolveralle a Setes a cantidade de 630.679,93 euros, dos cales se compensarán 121.000 euros 957, que son os que a empresa ingresou no seu momento polo canon variable e fixo dende decembro de 2014 a febreiro de 2016. Todos os bens, equipamentos e instalacións adscritos á xestión deste servizo serán devertidos ao Concello en canto se formalice o cese de Setes como prestadora destes servicios. E todo isto, por último, sen prexuízo de que finalmente se lle repercuta a Setes a indemnización sustitutoria a favor de Dual, que, como sabedes, reclamou unha indemnización nos xulgados e que está pendente de sentenza. En conclusión, as alegacións presentadas por Setes foron todas rexeitadas e a liquidación aprobada de forma provisional polo Concello aprobouse hoxe en Xunta de Goberno de forma definitiva. A proposta número 4, aprobada hoxe en Xunta de Goberno, é unha proposta tamén do concelleiro de Medio Ambiente e Convivencia relativo á aprobación de actas de prezos contraditorios do contrato de prestación do servizo de mantemento e conservación do túnel do Orrio. A proposta número 5 é unha proposta do concelleiro de Educación, de Manolo Dios, relativa á aprobación dos prazos de inscripción no programa de Escolas de Verán 2018, Programa Municipal de Conciliación. Abrirase o prazo de inscripción neste mes de maio, o 16 de maio, ata o 31 de maio para este programa de conciliación do verán. As propostas do número 6 ao número 24 son propostas da Concellería de Economía e Facenda relativas a bonificacións fiscais, a diferentes bonificacións fiscais, dende o imposto de incremento de valor de terrenos de natureza urbana a tasas do suministro de auga e prestación de recollida de tratamentos de residuos urbanos. A proposta número 26 da orde do día é unha proposta tamén da miña concellería relativa á regularización da situación tributaria no imposto de vehículos. A proposta número 27 é unha proposta de denegación dunha exención na tasa polo saneamento e depuración de augas residuais por non cumprir os requisitos establecidos na ordenanza vinculados esta bonificación ao IPREN. A proposta número 28 é unha proposta tamén de denegación de bonificación no imposto de bens inmobles, tamén por incumprimento dos requisitos que se establecen na ordenanza.
A proposta número 29 da Xunta de Goberno é unha proposta da Consellería de Acción Cultural relativa á aprobación do convenio de colaboración cultural entre o Concello de Santiago e o Ateneo no ano 2008. Son 20.000 euros de subvención deste ano para o Ateneo. Hai un incremento significativo en comparación con anos anteriores, que era 5.000 euros. Este incremento débese a que este ano é o 10º aniversario do Ateneo e haberá pois actividades vinculadas a ese 10º aniversario e tamén actividades ou unha exposición sobre Isaac Díaz Pardo que dende o Concello de Santiago consideramos que é interesante pois colaborar. A proposta número 30 é unha dación de contas dunha asignatura de convenio de colaboración entre o Concello de Santiago de Compostela e Decathlon para a realización de actividades de formación en materia de seguridade viaria. Trátase da colaboración en realizar unha marcha ciclista escolar dirixida a escolares de quinto e sexto de primaria. Esta marcha ciclista terá lugar o día 18 de maio. Ten como obxectivo pois aportar unha perspectiva do uso de bicicletas aos escolares desde un punto de vista de seguridade viaria e de coñecementos técnicos para que a súa condición sexa segura. Non ten ningún tipo de custo económico para concellos, simplemente un convenio de colaboración. Por último, vou coas urxencias. Hai dúas urxencias en Xunta de Goberno. A primeira é unha proposta do concelleiro delegado de Medio Ambiente e Convivencia relativa á aprobación da memoria definitiva da mellora das instalacións de iluminación pública nos accesos a Santiago de Compostela, incluídas na convocatoria de axudas de IDAE. Como sabedes, estas axudas que recibiu o Concello para sustituir as luminarias da nosa cidade son axudas que veñen vinculadas a fondos europeos a través do Ministerio. Un dos requisitos é que unha vez adxudicados todos os contratos se mande a memoria actualizada ao Ministerio para recibir esta subvención. Tendo en conta que nas licitacións sempre hai baixas económicas, entonces é motivo de actualización. Na memoria que se lle remite, que se aprobou en Xunta de Goberno, que se lle remite ao Ministerio, finalmente a inversión total será de 1.284.576,13 euros, no que se realizarán actuacións en 2.558 puntos de luz en Santiago de Compostela, cun aforro enerxético anual de máis de 1.850.455 kilovatios e un aforro económico anual de 276.000 euros, o que supón que esta inversión de máis de 1.200.000 euros será recuperada, será amortizada polo Concello de Santiago en algo máis de 4 anos e medio gracias ao esforzo, ao aforro económico anual que se fará de 200 e pico mil euros con este cambio de luminarias. Por último, a segunda urxencia aprobada hoxe en Xunta de Goberno é unha proposta da Concellería Delegada de Acción Cultural relativa á autorización da ocupación da vía pública na Alameda para as próximas festas da Ascensión e tamén as festas do Apóstolo, tanto nos anos 2018 como 2019. Trátase dunha autorización bianual para todas as festas ata o Apóstolo 2019. En concreto, esta autorización da ocupación da vía pública adxudícase á empresa Pombo Eventos Atraccións de Ferias, que abonará ao Concello unha cantidade de case 100.000 euros, 99.700 euros. A autorización é para o ano 2018 dende o 5 de maio ata o 20 de maio para as festas da Ascensión. Perdón, que me quedo sen voz, para as festas do Apóstolo do 18 ao 31 de xullo. As datas do ano 2019 se determinarán durante o próximo ano. Con isto remato con todos os acordos da Xunta de Goberno de hoxe. Hai algunha pregunta? Unha aclaración sobre o tema de SETEX. Entendo entón que os parquímetros finalmente reverten no Concello, non? Sí. Finalmente o acordo tomado
en Xunta de Goberno de hoxe, de liquidación definitiva, non ten variacións do acordo inicial asumido, xa que se rexeitaron todas as alegacións presentadas pola empresa, por Setes, e todos os investimentos, incluídos os parquímetros, considéranse que teñen que reverter no Concello. La cantidad final que tiene que dar una Setex, entonces, pues... Sí. A cantidade final que ten que abonar Setes é o resultado de que o Concello lle pague unha sentencia judicial, que son 300.000 euros, eles terían que pagarnos 600.000 euros, 630.000 euros, pero a estes 630.000 euros xa ingresaron 121.000. Entonces, sería ese resultado, 630... sí, algo menos de 200.000 euros. Algo menos de 200.000. ¿Y la sentencia por qué era? A sentencia que chegou no 2016, no 19 de maio de 2016, consideraba que o cálculo que realizaba o contrato sobre o canon variable non era correcto. Entonces, había dúas formas que o Concello ingresaba pois por parte de Setes, ingresaba por un canon fixo, un canon que era o mesmo todos os anos, e un canon que tiña unha fórmula variable en función da recollida de vehículos, en función tamén do depósito, non? Ese canon variable foi o que o xulgado considerou que non era unha fórmula acertada e que entón había que devolverlle 300.000 euros a Setes. ¿Y el contrato que se liquida de qué año va? O contrato, creo recordar que foi adxudicado no 2011, foi anulado por sentencia no 2015, a finais do 2015. Recordades que houve unha sentencia que considerou que ese contrato era un contrato nulo porque información que se dera para ese contrato por parte da empresa adxudicataria Setes era unha información incorrecta e que podía recaer pois en non cumplir o principio de boa fe contractual. Nese momento, na adxudicación realizada no 2011, Setes presentou documentación de unhas cláusulas que había no contrato, que era que teña que haber un depósito, un solar de 3.000 metros cuadrados por un kilómetro, presentou documentación na que recollía que cumplía esa cláusula e despois, a través dun recurso que presentou a empresa que quedou segunda, Doal, demostrouse que non era así, que non eran correctos eses datos. Entonces, hubo unha sentencia que anulou o contrato e que consideraba que non se cumplía o principio de boa fe contractual, xa que había vicios importantes na documentación presentada. Algunha pregunta máis? Bueno, pois moitas gracias.